Estamos a unha semana, prácticamente, de que comence este congreso e que, sin duda, seguimos convencidos de que será o punto de partida para o importante que é un cambio de goberno en Galicia. O partido, máis alá do ruído externo, atópase volcado nun intenso traballo de discusión e debate, como a proba máis evidente delo, e era tamén unha das cousas que vos queríamos trasladar. Xa temos un número total de enmendas que van a ir ou que se fixeron nas agrupacións locais o texto, a ponencia base que foi remitida. Son 2.724 enmendas as que recollemos das agrupacións locais. A maior parte delas teñen que ver coa economía, co bloque de economía e territorio, que é o que máis preocupa, e eu me congratulo delo, os militantes e as agrupacións do Partido Socialista. Tamén, por suposto, o modelo de partido, que ten un total de 865 enmendas. Pero, bueno, tamén o bloque de benestar e igualdade, que, lógicamente, donde se centra máis a política de destrucción de Feijóo, que ten 448 enmendas. Este congreso chega xusto, ademais, cando se cumplen 3 anos do goberno de Feijóo, 3 anos que para nós resumiríamos como un rotundo fracaso e unha maiúscula decepción, non para o Partido Socialista, que tamén, pero creo que para todos os cidadáns galegos. 3 anos de Feijóo marcados polo récord histórico de parados na nosa comunidade autónoma, pola desaparición do sistema financeiro que tiñamos. Acordámonos das frases de Feijóo, desa banca pública, galega e non bancarizada. Vemos hoxe, 3 anos despois, o que temos. A paralización de sectores estratégicos como é o sector eólico, coa perda que ela conleva de inversións e de postos de traballo, a privatización e o copago na sanidade pública e nos servicios públicos. Frente a estes 3 anos nefastos, o PSDG presentará no Congreso as bases para o que decíamos antes, a recuperación económica de Galicia, a creación de emprego e o mantemento do carácter público, universal e gratuito dos servicios públicos. Sairá, sen dúbida, unha dirección renovada, forte e unida, e que sairán, sobre todo, alternativas para sair socialmente da crisis, para, como decía antes, manter os servicios públicos e, o que máis nos preocupa, para crear emprego. Estamos xa rondando as 2.000 personas anotadas entre delegados, membros dos órganos nacionais, invitados e observadores. Se acabará pechando a principios da semana que ven o listado definitivo de todos os asistentes. En todo caso, van a ser máis de 2.000 persoas as que el sábado e domingo estén aquí. Contaremos, ou temos previsto contar no Congreso, na xornada de apertura, seguramente co secretario de Organización, Óscar López, e na clausura co secretario xeral do Partido Socialista, con Alfredo Pérez Rubalcaba. A día de hoxe temos 462 delegados xa inscritos tamén con fichas. Hai pendientes algúns máis aí, polo tema de non chegaron ainda as actas, ainda que xa están inscritos. Bueno, determinadas cousas burocráticas que hai que solucionar. Esperamos tamén, a principios da semana que ven, xa ter o listado definitivo de delegados. Acordádevos que, ou recordamos que eran 480 os delegados que terían dereito a participar. Hai un dato xa que si podemos dar e un dato tamén do que, bueno, pois nos sentimos especialmente orgullosos, aínda que eso só é orgullosos nunha parte e orgullosos e un punto de partida para seguir traballando, que o 40% dos delegados son mulleres e, polo tanto, tamén é un signo da participación cada vez maior nos órganos de dirección e tamén nos órganos de participación, como a elección de delegados e delegadas, bueno, pois que teñamos o 40% de mulleres. Outro tema que tamén se discuteu moito, se falou moito, sobre o que escribimos moito, que vos podemos dar, que foi o
as votacións dos órganos de xestión que se fixeron nas agrupacións, independentemente da votación que despois se produza no Congreso, decir que un 12,1, concretamente, por cento das agrupacións foron as que votaron en contra da xestión dos órganos nacionais, un 75% foi favorable, e pouco máis que contarvos. Bueno, vamos a ter, creo que isto tamén xa estaba medio perfilado, ou podíastes deducir, pero en todo caso xa está concretado, 5 comisións de traballo no Congreso, onde van a participar propiamente nese debate os delegados e as delegadas. Esas 5 comisións serían Economía e Emprego, Dereitos Cívicos e Sociais, Administracións Públicas, Identidade e Cultura e Modelo de Partido e Estatutos. Decir tamén que de todo aquel equipo de ponentes que recordades que eran máis de 60 persoas, unhas máis directas e outras máis indirectamente, que participaron na elaboración da ponencia, vai haber, polo tanto, 5 coordinadores, un por cada área, independentemente de que vai haber máis ponentes, porque os temas poden ser moi variados ou moi específicos, tamén vai depender un pouco das emendas que haxa de cada tema, pero en todo caso hai sí 5 coordinadores claros, un por cada comisión. No de Economía será Abel Losada, no de Dereitos Cívicos e Sociais será Laura Seara, no de Administracións Públicas será José Luis Méndez Romeu, no de Identidade e Cultura será María Xosé Porteiro e no de Modelo de Partido e Estatuto será o compañeiro Lucho Lagolaje. Salientárabos tamén, se queredes, algúns datos da cales foron os temas que máis suscitaron máis debate ou máis, polo menos, máis número de enmendas ou máis aportacións. Tal como vos decía, en Economía, que foi o bloque que máis enmendas, se temos que salientar un tema ou temos que destacar un tema, é, sobre todo, a reforma da fiscalidade, no sentido de actuar sobre as rendas de capital e buscar unha saída da crisis que non vaia solo en recortar gastos, senón tamén en aumentar os ingresos. Nese bloque tamén hai outra cousa na que coinciden moitísimas emendas, que é na aplicación efectiva e real da innovación ao mundo da empresa. En administracións públicas, creo que, ademais, xa saiu, hai dous temas, tres, pero un fundamental, que é o papel das diputacións, e tamén o que é unha cousa que xa desde o PSDG e propiamente o secretario xeral había manifestado en varias ocasións, de redefinir e unificar e evitar as duplicidades de competencias, de tal xeito que cada competencia, cada servicio este baixo o paraguas ou este directamente relacionada cunha sola administración. E no tema de estatutos e modelo de partido, bueno, o tema das incompatibilidades é un dos apartados que máis emendas recibiu. Si hai que salientar unha cousa, non hai unha soa emenda que propoña retirar o que son as incompatibilidades, pero, bueno, si hai distintos puntos de vista de como se debe aplicar e como se debe facer. E, nese sentido, hai un montón de agrupacións que fixeron as súas aportacións e da que se intentará ou se sacará un texto que clarifique o máximo posible, pero si me gustaría destacar que non hai ni unha sola emenda que vai no sentido de retirar este tema dos estatutos. Por suposto, tamén no que se pide unha maior participación e cercanía do partido aos cidadáns e tamén unha maior participación e cercanía nos propios órganos do partido. O tema das eleccións primarias tamén é outro dos temas que máis se plantexa por parte das agrupacións. Iso é a grandes rasgos o que vos podemos comentar. En canto ao orden do día, estámoslo perfilando, de feito, mañán o daremos, tendo en conta que o orden do día, digamos, máis detallado, aínda faltan algúns detalles, pero, en todo caso, como datos que a día de hoxe manexamos como datos de referencia, a votación á Secretaría Xeral será o día 10, sábado, en torno ás 7 da tarde, cando se celebrará, calculando máis ou menos, e estes cálculos tomadeos en sentido orientativo, posto que
está sempre suxeito ao debate que haxa previo do informe de xestión e as intervencións que haxa, pero vamos, os nosos cálculos a día de hoxe é que a votación para elixir o secretario ou secretaria xeral será ás 7 da tarde do sábado e a votación para as candidaturas aos órganos nacionais será o domingo en torno ás 11 da mañá. Se se cumplira ese horario e non houbera ningún tipo de problema, pois en torno ás 8 da tarde, 8:15 do sábado, coñeceríamos o novo secretario ou secretaria xeral do PSDG e o domingo, en torno ás 12:30, coñeceríamos os novos órganos nacionais do Partido Socialista.